Ola amigos, benvindos ao Código AMAT. No vídeo de hoxe vou falar sobre o código DO. Vou usar esta folia para facer a introdución do código DO. Con HEDO accesamos a páxinas de axuda sobre como usar este código. DO é usado para obter informacións completas sobre voos específicos. Este código ten varios usos. Unha delas é coñecer o terminal de chegada. Outra delas é obter informacións sobre marketing e company carriers. Aquí escrevo others porque ao accesar as informacións completas dun voo específico há moitos dados que poden ser usados. Existen dúas maneiras de accesar informacións completas de un voo específico. Unha delas é escrever transaxoes que comezan con o código DO. Na páxina seguinte podemos ver algúns exemplos desas transaxoes. Outra forma de accesar as informacións completas dun voo específico é a que vou explicar no último parágrafo desta páxina. Neste parágrafo indico que cando o número de voo aparecer en vermello, podemos tocar dúas veces no número de voo para accesar as informacións completas dese voo. A circunstancia máis común en que un número de voo aparece en vermello é cando estamos traballando dentro de unha reserva ou dentro de un PNR. Agora vou explicar os exemplos de algunhas transaxoes que poden ser realizadas usando o código DO. A primeira, DO-IB333, é usado para realizar a pesquisa cando o número de voo como referencia, que neste caso é IB333. DO-IB333/24APR é utilizado para realizar a pesquisa tomando como referencia o número de voo e a data de viaxe, que neste caso é o primeiro día 24 de abril, que está no calendario a partir do día en que estamos. Outra transaxao, DO-IB333/24APR/T12, é usado para realizar a pesquisa usando o número de voo, a data de viaxe e o formato de hora, que neste caso é 12 horas. T12 é o formato de 12 horas. E T24, T24, é o formato de 24 horas. Outra transaxao, DO-IB333/A/24APR-MAVBCN, é utilizado para realizar a pesquisa tomando como referencia o número de voo, a data de viaxe, a rota da viaxe, que neste caso é Madrid-Barcelona, e alén diso, a letra A é adicionada no medio da transaxao para indicar ao sistema que queremos ver os resultados ordenados por hora de chegada. Se en vez da letra A escrevemos a letra D, estamos indicando aos sistemas que queremos ver os resultados clasificados por tempo de saída. Outra transaxao, DO-IB333/24APR/MAVBCN, é usado para realizar a pesquisa por referencia ao número de voo, data da viaxe e rota da viaxe. DO-3,6 é utilizado para realizar a pesquisa utilizando como referencia dois segmentos específicos dun PNR, que neste caso son o segmento número 3 e o segmento número 6. DO-3/6 é usado para realizar a pesquisa tomando como referencia o sexto voo de un grupo de voos que podemos escoller dentro da oferta número 3. DO-3-6 é usado para realizar a pesquisa referenciando os segmentos 3, 4, 5 e 6 cando estamos traballando dentro de un PNR. A próxima páxina a vou explicar no final do vídeo. Agora vou comentar sobre o que podería ser unha captura de tela do computador. Nesta páxina vemos unha transaxao
no topo. Esa transacción é un tipo de pergunta que é feita ao sistema Amadeus. Tudo abaixo da transacción, tudo isto abaixo, é a resposta que Amadeus nos dá. Vou aproveitar os 3 folios que você pode ver abaixo, 1, 2, 3, para explicar cada unha das partes que aparecen no folio superior. Comezo con a explicación dese tipo de captura de tela. Vamos. DOIB 9999/20JUN20MADVCN é a transacción original. DO é o código que serve para iniciar a transacción. IB 9999 é o número de voo. 20JUN é a abreviatura de 20 de junho. MAD é a abreviatura de Madrid. VCN é a abreviatura de Barcelona. Por tanto, pedimos a Amadeus que nos mostre unha tela con as informacións completas do voo IB 9999 con partida de Madrid e chegada a Barcelona no primeiro día 20 de junho, que está no calendario desde o día en que estamos. Agora comezo a analizar a resposta que Amadeus nos ofrece. Asterisk 1A Planet Flight Info asterisk, aquí, é o título do cabezallo da resposta. Iso é usado para indicar o nome de tela e o tipo de tela. IB 9999MO20JUN. Isto indica o número de voo, o número de días restantes até a partida, tomando como referencia o día en que estamos, a abreviatura do día da semana en que o voo será realizado, que neste caso é MO, porque en inglés Monday significa segunda-feira. Por fin vemos 20JUN, porque está escrita a abreviatura da data en que o voo partirá, que neste caso é 20 de junho. APT ARRDYDEPDY indica algúns títulos das informacións que aparecen logo abaixo. Isto. Os outros títulos son Class 1000 EQP GR NDEFT TTL. Eses títulos tamén se referen ás informacións que aparecerá abaixo deles. Todos os títulos dá origen a unha especie de columnas informativas. Vamos por os primeiros títulos, que neste caso son APT ARRDYDEPDY. APT é a abreviatura usada para designar os aeroportos de partida e de chegada. ARR é a abreviatura usada para descrever a hora de chegada. DY vemos dúas veces. A primeira vez é o titular do día da semana en que o voo chega. A segunda vez é para titular no día da semana en que o voo parte. TEP é a abreviatura usada para descrever a hora de partida. Vamos para outros títulos que neste caso é Class 1000. Class 1000. Class é a palabra usada para designar o código da clase en que o voo ocorrerá. 1000 é a palabra que serve para intitular o espazo en que veremos se haberá comida en cada unha das clases disponíveis da viaxen. O último grupo de títulos, EQP GR NDEFT TTL, aquí, EQP é a abreviatura usada para indicar que abaixo dela
veremos o código da aeronave. GR&D é a abreviatura usada para indicar que abaixo dela veremos o tempo de aviao, que o aviao permanecerá no solo se houber paradas intermedias. EFT é a abreviatura usada para indicar que abaixo dela veremos o tempo da viaxén decorrido de cada un dos voos. TTL é a abreviatura usada para indicar que abaixo dela veremos o tempo total de viaxén decorrido entre todos os voos se houber varios voos de conexão. MAD é o código de aeroporto de partida. 9:30 é o horario de partida. C3F6J/M é o código de unhas das clases que existen de Madrid a Barcelona. M é a letra utilizada para confirmar que a clase C3F6J inclui alimentos na viaxén. 33A é o código de aeronave. 120 é o tempo gasto no voo de Madrid para Barcelona. B2D4E8G9/- aquí é outro código da outra clase de reserva que existe de Madrid para Barcelona. O hyphen que aparece após a barra nos diz que a clase B2D4E8G9 non inclui comida na viaxén. BCN é o código do aeroporto de chegada. 10:50 é a hora de chegada. MO aparece en dois lugares. MO temos unha vez e dúas veces. En ambos os lugares reférese ao día en que o aviao faz a viaxén. MO significa a palabra inglesa Monday, que significa segunda-feira. O sistema Amadeus especifica o día de partida e o día de chegada porque en viaxéns moito longas o día de partida e o día de chegada son diferentes. Na liña superior você pode ver dos espacios en branco, 1 e 2. Abaixo de ARR e abaixo de DY. Porque Amadeus coloca esas dúas informacións ao lado do aeroporto de chegada, que neste caso é Barcelona. Esta información é aquí, esta información aquí. Tamén podemos ver dois espazos en branco abaixo de GR&D e abaixo de TTL. Porque temos apenas un voo directo. GR&D indica o tempo gasto en terra se houber paradas intermediarias e TTL indica o tempo total de viaxén entre todos os voos se houber varios voos de conexão. Por se tratar dun único voo, ambos os espazos parecen vacíos. Comments é o cabezallo dos comentarios fornecidos pela compañeira e que aparecerá abaixo. Neste caso podemos ver 6 comentarios. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Todos eles comezan indicando a rota que cada comentario afecta. Nas 6 liñas vemos MAD-BCN, porque só temos un voo que sai de Madrid e chega a Barcelona. O primeiro comentario indica que o voo será operado pela liña Iberia. O segundo comentario indica que o propietario da aeronave é Iberia. O terceiro comentario indica que o aviao partirá do terminal número 2. O cuarto comentario indica que o aviao chegará ao terminal número 1. O quinto comentario afirma que non é permitido fumar no aviao. O sexto comentario indica que o billete pode ser electrónico. Abaixo dele podemos ver a palabra inglesa configuration serve para indicar 3 informacións que aparecen ao lado dele. 33A, J66,
Y99. Eles se refiren ao código da aeronave e ao número de asentos disponíveis en cada categoría. Para entender mellor os dados J66 e Y99, recomendo que você asista á segunda parte dun grupo de vídeos que fiz anteriormente e que estaban intitulados EM Plus Free e EM Plus Free. Nese vídeo expliquei en profundidade como entender as categorías que existen, que geralmente son chamadas de First, Business e Tourist. Tamén expliquei que dentro de cada categoría existen varias clases. Neste exemplo, vemos apenas dúas categorías, unha e dúas. Vamos imaginar que un deles é Business e outra Tourist. No mapa de disponibilidade de asentos ofrecido pela Amadeus e explicado nese vídeo, você vai poder ver que todas as clases son representadas por letras. Ao lado de cada letra está o número de asentos existentes. 66 e 99 representarían o número total de asentos en cada unha das dúas categorías. Sería o resultado de ter somado todos os asentos existentes nas letras dentro de cada unha das dúas categorías. A letra J e a letra Y son as primeiras letras de dúas categorías específicas do mapa de disponibilidade, que poden ser Business e Tourist. Recomendo novamente que asistan ao vídeo que fiz anteriormente para entender mellor. Na última páxina você pode ver como sería a mesma tela que expliquei antes, mas no modo gráfico. Na Amadeus existen dúas formas de traballar. Unha delas é o modo transaccional e a outra é o modo gráfico. O modo gráfico exhibe as informações de unha maneira diferente. Non vou explicar o folio gráfico porque contén as mesmas informacións que já expliquei no modo transaccional. Acho mellor que você ver as diferenzas entre os dois formatos e facer comparações. Xente, chegamos ao final do vídeo. Os vídeos a seguir serán executados da mesma maneira que eu fiz, ou sexa, explicar cada unha das partes da Amadeus da forma máis extensa posible. Lémbrese de se inscrever e curtir este vídeo se você gostou deste vídeo. Non se esqueza de compartilhalo con cualquier persoa que posa estar interesada. Sería un bon presente, tanto para quen precisa dun reforzo, quanto para quen non entendeu o programa. Acima de tudo, sería un bon presente para estes últimos, que agora ten unha segunda chance con meus vídeos para aproveitar o tempo e o diñeiro alocados no pasado e que finalmente poderá o lucrar. Moito obrigado e vou te dizer a mesma coixa de sempre. Amor para ser amado.